Teatro aire libre para dignificar o noso campo volve o roteiro teatral de Son de Aldea que escenifican en tornos reais na aldea de Alba, en Palas de Rei, as tradicións, costumes e actividades do rural dos anos 50 e 60. Hola, qué bonito. 90 persoas, boa parte delas veciños da zona maiores de 60 anos, recuperarán as escenas típicas daquel entón en oito escenarios simultáneos nos que o público tamén serán os protagonistas. E que non é un museo, senón que isto é un regreso ao pasado e, sobre todo, onde o máis importante, onde a xente vai poder tocar, vai poder interaccionar. O éxito da primeira edición levou a organización a estender a dous os días de festa cun amplísimo programa de actividades no que haberá música tradicional, artesanía e produtos agroalimentarios. Cabe destacar tamén a xornada de debate con expertos dinamizadores do medio rural. Son tres conferencias moi interesantes e que nos poden facer unha reflexión sobre posibilidades que pode haber no rural, en particular na comarca da Ulloa. Lembren, o próximo 7 e 8 de setembro, os que se acheguen á parroquia de Alba, terán a ocasión de viaxar no tempo para sentir de preto a máxia da nosa cultura rural. As entradas están á venda na web de Son de Aldea. Lo que quieres, pero lo que no puedes es agradar, ¿vale? No.